¿Qué tal, señores, señores? Son las 6:34 de la tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo en la Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no a voltas co prato. Cociña en directo en la Televisión de Galicia. ¿Ainda no nos seguís en las redes sociales? Muy mal. Arroba voltas co prato y están todas las receitas penduradas que nos enviades os da casa e as da casa e que cociñan. Atención, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Sí. Atención, porque hoxe é un día moi interesante, ¿eh? Porque Begoña te ha hecho un ataque de risa. Sí. Sí, foi por culpa vos. Sí, no, foi. Pero que decir, os teus ataques de risa son moi guais porque unha vez arrancas, sí. Arrancas, é sí. Complicado frear, ¿eh? Sí, no, non aguantaba. É moi contagioso. Foi. Bueno, xa vedes que no programa pasámolo ben facendo o programa e antes de facer o programa e despois de facer o programa. Nós, polo menos, non sei, Xulio. Sí, eu tamén. Ti tamén. Sí, sí, sí. Que vos apetece cociñar hoxe? A mí non é igual. Eu veño a gañar. Ti vas a gañar? O que sea. O que sea. Fíjate como veño. Oye, a camisa ben, eh? Sí, mellor que a túa. Que dís, tío, si a miña é preciosa. Sí, pareces un chofer de mumbus. No descanso. Pois o chofer do autobús vai dicir que é o que se cociñou. Se máis ben vai no dicir Rosa. Vale. Imos ver que nos propón Rosa de Noia. Hola, son Rosa de Noia e vouvos a dar unha receta de ovos ao plato. Bótase unha cebola ben picadinha, bótaselle os tacos de patatas e póchase todo ben, revólvese todo moi ben e despois cortase un chorizo en cachiños e bótaselle unha salsa de tomate casera, damoslle o chorizo en riba e despois os ovos na cazola e van ao forno. Sobre 6 ou 10 minutos e vai estar exquisito. Lo recomiendo porque a nós gustanos moito. Bicos. Moi ben, Rosa, pero é que a quen non lle gusta o ovo? Como di, Oroña? Non sei cantar. Ha puesto tres. Ti sabes que é da tua edad. La gallina turuleca. ¿Cómo es? La gallina turuleca. Ha puesto un huevo, ha puesto dos, ha puesto tres. No sé, así. Falaban así. Porque este é dos payasos da tele, non? Claro, sí, falaban así. Se levaban unhas narices. Con catarro. Sí, que era máis ou menos cando... Cando era. Anos 60, ou así, máis ou menos cando era. Sí, 50. Sí, anos 50. Da posguerra, non era? Sí, solo había en blanco a tele. Como a ti, claro, claro. E que tal era por aquela época? Vivías ben? Eu acordome de velos en blanco e negro. Sí, sí. Porque antes a tele era blanco e negro. Sí, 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 xo sei. E tiña cu. E agora en color. Sí. Mira ti. É sin cu. Bueno, hoxe imos cociñar ovos, que é algo que consumimos moitísimo en todo o mundo, aquí tamén en Galicia. E temos unha selección de ovos espectacular. E a ver, Begoña Vázquez, a mestra oveira deste programa. Contanos que temos por aquí. Pois ovos de galiña, ovos de codorniz e ovos de oca que mandou a nai de Estefanía. Ah, de Estefanía Colmeiro. Sí. A nosa cociñeira. Que bonitos. Ai vai a oca. Ai vai, que casi vai a oca. Cuidado cos huevos. Estes son ovos de oca. Ovos de oca, sí. Non xoguedes cos huevos, que son os que vou usar eu. No, pois son enormes os ovos de oca, eh? Sí. Fixadevos, eh? Que grandes son. Cantos precises ti? Os que non rompas. Mira, son grandes, eh? Mira, como entran na mau, eh? Mira, mira. Sí, vai romper o huevo, cañotas. Ves? Son enormes, eh? Espera, aquí. Claro. Fijados. Cañotas con esas más que ten de picar pedra. Verdad. A ver, que vas facer ti, meu home? Mira, a convidada trae unha receta moi chula, que son os ovos ao plato, que é moi tradicional. Entón, eu vou dar unha voltinha e vou facer uns ovos ao vaso. Super ricos. O programa chámase A Voltas co Prato. Pero hoxe vou dar a volta ao vaso. Así. Como? Así. Así. Sí, como os primero. Se vas cociñar... Ovos ao vaso. Ovos, inda por arriba, con ovos de oca. Con ovos de oca, con chourizo, como diga a nosa convidada. E vou utilizar un par de variedades de setas tamén. Bueno, promete isto, eh, Begoña? Pois sí, eu quero velo. Vale, Begoña, ti que vas facer? Eu vou facer un revolto a vapor. Vou usar o mellor revolto do mundo. Vale. Eu vou facer un revolto a vapor e vou usar o mellor revolto do mundo. No, vou usar... Porque non me deixaxes terminar. Vale. Vou usar espárragos silvestres. Vale. Que dixo? Que é iso? Vou te explicar o que é. Pero son espárragos silvestres, son espárragos que están ahora mesmo nas silveiras, nesta temporada de primavera. Sales ao monte, hai moitas cousas. Estes son espárragos silvestres, sí.
E mira, trouxen tamén un cogumelo. Este é dos teus? Dos que bueno, dos que hai no monte. Dos que vai recoller ti? Sí. Ah, que guai, que ben cheira. É un boletus estivalis. Estivalis? Sí. Por que estivalis? Por que estival? A ver. Por que estival? Claro. Boletus estivalis. É un cogumelo de verán. Cogumelo de verán? Sí, é da familia do boletus. Está bueno, moi boa. Dúas propostas fantásticas hoxe no A Voltas co Prato, pero as dúas levan ovo, que é o ingrediente principal, así que cociñamos con ovo. Hoxe no A Voltas co Prato quedamos con... Begoña Vázquez. Veña, vamos alá. Queres os huevos? Queres os ovos, sí. Non? Vale, veña, leva, leva. A ver se non están moi batidos. Son enormes, a ver se non están moi batidos. Son enormes. Canto poden valer uns ovos de oca? Por non che sei. Son máis caros que os ovos normais, non? Entendo. Supoño que sí. E os de codorniz? Poñen menos cargaliñas. Claro. Todo animal que pon menos huevos... Más caro. Menos cantidad, más caro. Más caro. E os de codorniz? Os de codorniz deben andar en 2 ou 3 euros o paquetiño, ben. Así, non? Por aí andará, máis ou menos. Bueno, un revolto, di que vai facer Begoña. Sí. Que leva o teu revolto? Mira, o meu leva xamón, espárragos, vamos a fritir un pouquiño de allo. Espárragos. Mira, este ten unha... Mira que bonitos. Son espárragos. Vaya espárragos, mira que bonitos. Fixadevos, nunca vistes uns espárragos así, é verdad? Mira, mira que espárragos, eh? Isto na miña zona, sí. Faise moito nas tortillas agora para merendas. En serio? Sí, sí, é verdad. Espárragos de Begoña, da teñen súa unha característica que son trepadoras. Ajá. Entonces teñen estes, así como estes muelles que se van enganchando. Son destas que trepan, non? Arredor, sí, das silveiras. Arredor das silveiras. Van subindo. Son moi fáciles de diferenciar, eh? Pois... Vale. Un revolto buenísimo. Nos vamos usar, así, a parte esta máis blandiña, partímola por aquí, e vamos usar esta parte máis blandiña. Que vamos a facer? Vamos a escaldar. Moi ben, pois a xente que está na casa que nos chame, por favor, 664-483-419 é o teléfono do A Voltas co Prato e queremos saber se cociñades espárragos silvestres, como fai Begoña, ou se nunca os vistes como a mí, tampouco pasa nada. E queremos saber tamén que receitas utilizades cos ovos. Así que chamade ao A Voltas co Prato e recordade que hai cartos en xogo, 50 euros dunha vez e 50 da outra. Mira, isto é gratis. Tú sales, dar unha volta, dar un paseo... Pero as moras tamén. Os higienas, o teu corpiño... As moras tamén. Claro, está na silveira, pois... A mora no brao e o espárrago mora en primavera. Vale, vale, vale. O sea, eso todo o que ves ali enrolado na silveira, eso vale para cociñar. Todo, todo non, home. Bueno, xa, pero este tipo de... Sí. Ves? É moi fácil de distinguir. Ves que ten estes... Ves que ten estes... Pois eu na vida pensei que eso se come. Sí. De verdad, eh? Pois seguramente que en Arzúa os hai. Sí, claro. Cada silvas que hai... No, teño todo rozadito. Ahora sí que veñen as eleccións. Entonces, está rozado. A parte que non é tenra, estas partes podemoslas usar con caldo. Podemos facer unha cremiña con ela tamén. Cos cañotos. Vale, cos cañotos. Dese si caen Arzúa, eh? Hai cañotos en Arzúa, caen moitos. Un cachiño de... Unha lasquiña de cañotos para dentro. Unha lasquiña, así. A máis, o cañoto está fornido, eh? Está forte. Sí, cada semana máis. Isto, mira. Cada semana máis. Canto tarda en ferver isto? Isto nada, un minutinho. Din eso. Vou lle dar así son unha pequena escaldada. Ajá. Vale? Así. Que guai. E nada, un pouquinho... Botelle un pouquinho de sal. Vale. Vale, xa, para que me colle un pouquinho de sal o espárrago. Moi ben. Pois eu vou te deixar aquí cocendo os teus espárragos silvestriños, vale? Vale. Vale, pois vamos con Xulimar. Toma, toma un huevo. Que faz? Que faz este tipo? O huevo que falle... Está baleiro, home, está baleiro. É un ovo de verdad, non é coña, é un ovo de verdad. É un chiste de Ríos. Pero que fixo co ovo, baleiro ou non? Baleiro, vamos yo contar á xente. Sí, conta yo. Deu-lle un ataque de risa, porque baleiro o ovo soplando así nel. E nos dábanos a risa, claro. Entón, ela... Parecía que estaba cebando gasoil. Parecía que estaba cebando gasoil, verdad? Estaba cebando... Entón, deu-nos o ataque de risa por culpa dela, tamén a nós, verdad? Cebadora de gasoil. Amanda. Que muller, que muller. Vale, Xulio Mato, ovos o vaso? O vaso. O vaso puxemoslle nós, vale? Por que así? Mira, estou con primeiro acompañamento, vale? Allo picadiño, cebola en xuliana, moi picadiño, moi fininha tamén, como ves, mira. Está super fininha, para que se nos faga rápido. E despois unhos champiñóns tamén, que estou nos picando en láminas, tamén moi fininhas. Para que? Unha, para que se nos cociñe antes, e despois para que sexa máis fácil de triturar. Imolos triturar despois, vale? Imos ter unha crema. Vale, veixo que tens por aí chourizo, porque decías que tamén llevas incluir un pouquinho de chourizo. Eso, sí, porque vai levar as setas de dúas maneiras. Entón, unha delas vai ser así trituradas coa cebola, estes champiñóns, e a outra vai ser un salteado que vamos preparar, un guixiño que vamos preparar ahora mismo de chourizo
Estes tres tripos de setas que hai nos supermercados. Tripos, dixen. Estes tripos de setas. ¿Vale? Tres tripos de cogumelos. Bueno, mira, temos o xitake, que xa se falou aquí varias veces. Moitas veces. E despois estas outras, que teñen un nombre parecido, que non me acordo ahora, xiri... Enoki. Tal. No, xiri que? Xiroki. Enoki. No, pero son xinokis tamén, non no sei exactamente o nombre. Bueno, que está no supermercado. Está moi ben, ¿vale? Que non se... Que non me acordo o nome, porque no, os nomes japoneses non no se me dan moi ben. É un... É hora de un chinqué de chandriche de queixa. Bueno, mira, simplemente un poquinho de aceite. Moi ben. Moi pouquinho. E valas pasar por ello. Vamos picar. E hai un poquinho de chourizo. Perfecto. Picadiño. Vamos refogar nese aceite chourizo e despois vamos engadir as setas. Chourizo e xamón para os ovos. Parece que van sobre seguro os dous cociñeiros. Imos ver que lle parece a convidado do día de hoxe. Así que chamamos, por favor, a Rosa de Noia. Un aplauso para ela. Hola, Rosa. Hola a todos. Que tal, como estás? Muy bien. Benvidas. Todo ben? Todo ben. Sí? Todo ben. Ah, que te veixo radiante. Radiantísimo. Veixo-te radiante. Todo ben, todo ben, todo ben, todo ben. Bueno, así que propoñías ovos ao prato. Ovos ao prato. Muy ben. Begoña non che fai nin caso. Xulio, a metade do caso. A metade do caso. Fai ovos ao... A ver. Paso. Outra cousa diferente, pero vou probar todo. Non, hai que probar todo. Vamos ver que é o que fai Begoña, que está un pouco graciosa hoxe. A ver. Hola, boas. Benvida. Benvida. O que hai que aguantar. O que hai que aguantar. Que hai que aguantar. Pois mira, vou explicar. Eu vou facer un revolto que vou facer ao vapor. Queda así moito máis cremosinho. Porque vou remexendo o pouquinho a pouco, vais a fazer moi lentinho, moito máis lento que se fixéramos na propia sartén. Antes botaxe nos espárragos, xa os quitaxes, non? Xa os quitei, sí. Entón vou usar os espárragos. Para. Quero lle mostrar isto a nosa convidada. Porque, Rosa, isto son espárragos, seica. Espárragos. Está ben. Son silvestres. Son silvestres. E algunha vez en Noia viras espárragos destes? Non. Ves? Non son eu raro. A primeira vez, espárragos blancos, sí, pero... Sí, verdad, é máis gordos. É máis gordos. Pero isto... Isto non. Xa verás que ricos. Isto é o que botas para que non medra mala erva ao lado dunha leira. Non? Sí, hombre. É o que se lle bota, non? Van quedar riquísimos. Non se llevo, a ver. A ver, a ver. Agora, vou dourar un pouquinho de allo, vou non retirar en ese aceite, vou fritir un pouquinho de pan de millo. Que me encantan os ovos con pan de millo e é unha maneira de... Vamos a facer así un pouquinho de crujiente, así... No revolto. Vai ser un pouco o acompañamento, non? O acompañamento, o pan de millo, sí. Está ben. O apoio. E agora vou ir botando os ovos. Así vou pouquinho a pouco. Pero espera un segundo. Antes dixeches que vas facer o mellor revolto do mundo. Sí. Pero, claro, isto ten que ter un porqué. Cal é o fundamento de que sexa o mellor revolto que estás facendo ti, que, por certo... Que? Estao facendo ao baño de María, parece. Ao baño de María, sí. Falta, e agora ten que cantar un poquinho a auga. E dís que vais a ir aí o mellor revolto? Así, o que facemos é, en vez de quedarlle esa costra de ovo que moitas veces se fai nas sarténs... Que pasa ca costra? Algún problema ca costra? Non pasa nada, que che pode gustar, pero realmente o revolto non pode quedar con esa costra. Ten que ser... Digo eu, sí. Oi, cuidado. Cuidado, porque Xulio non está de acordo. Na. Xulio non está de acordo, non sei que ten que decir Xulio. E cambimos os ovos... O revolto, que a clara se mistura co ovo, o sea, que a xema a mí non me gusta. A mí gustame que aparezca a clara e que aparezca a xema. Que estén separadas no revolto. Sí. Vale. Entón, pa ti, este non é o mellor revolto, é? O mellor revolto pa ela, pero... Pa ela. Pero... Eu quero ver o huevo do vaso. Non me cambies de tema, estamos falando... Vale, vale. Estamos falando do suposto mellor revolto do mundo que está facendo Begoña. Entón, Bego, vai ir aí, non? Vai ir aí. Se agora estou esperando que me quente... un pouquinho a auga, que se me vai acantando, e mentre vou dourando este allo, que vai ser así para darlle un toquinho así. Non tens máis que facer e queres que vayamos xunta a Xulio? Sí, por mí sí. Perfecto. Pois vamos con Xulio, veña, vamos a facer caso a muller. Ponte por aquí. A ver, Rosa, que tal? Mira, mira como recende a Rosa, mira. Aquí teño un picadinho de chourizo, e as setas, as dúas setas orientadas que falamos, e o xitake, vale? Ves como está guisando? Veixo, mira, que esquisito ten que estar, é boa pinta. Que boa aspecto, máis. Esta vai ser unha das capas, porque vai levar tres capiñas. E por este outro lado teño outro tipo de cogumelo, que é o champiñón, con cebolinha. Desacordas. Con cebolinha, pois. É que outro non é que non me acorde, que nunca me sale, joder. Nunca me sale. Ah, vale. É extraño, é parecido ao xitake, pero... Ximeji. Ximeji, é verdade, ximeji.
Ximejis era o nome. Pero bueno, senón podemos utilizar mismo champiñón, o mismo unha seta ostra que hai no supermercado tamén. Esa que é máis aplanadinha, podemos utilizar o que queiramos. Simplemente por buscar diferentes texturas e diferentes sabores de cogumelo. Calcara champi o cogumelo que nos guste, non? Que haxe no supermercado. O chourizo é o mellor da casa. Iso sí, non? A poder ser, sí. O chourizo poder ser que sexa da casa. Eso é. E por este outro lado, estou quentando xa a auga, porque eu quero un baño María, tamén, un baño de María, pero que non me ferva a auga, entón vou dando despacinho para que despois me axude co seguinte paso, que é onde vai aparecer o ovo, onde vai aparecer o vaso. Fixadevos como é este programa. Bótalle a bronca a Begoña por utilizar o baño de María, pero el usa tamén. Pero non vou facer un revolto. Vale. Bueno, chegou un momento, Rosa, non que che teño que preguntar cal das dúas receitas crees que che pode gustar máis? Pois mira, a mí pareceme que as dúas van estar moi ben. Xa. Pero, a ver, hai que probar. Xa, non xogas, de momento non te molles. Hai que probar, a ver. De momento non se molle. Bueno, pois imos che dar un aplauso e mandarte á zona de sufridores. Vale, veña, un aplauso para Rosa de Noia, que está connosco. No voltas co prato. Vamos con Begoña, a ver que nos pode contar a rapaz. Vengo, que? É que estou dormigando. Estás dormigando, pan? Sí, a ver se chama alguén que comer as panas. Está chamando alguén, creo que, de Salceda de Caselas. Quer falar? Pode ver esparros, sí, claro. E ten jaliños na casa. Que guai. Vamos alá. Helena, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Así que titas jaliños, non, na casa? Bueno, sí, algunhas. E son poñedoras ou son poñedoras? Son. Sí? Son, sí. Oix, por que as jaliñas? Esta é unha pregunta que teño, que por moito que lle poñas tizona pa que poñan os ovos, moitas veces poñan donde lles dá a gana. Oye, sí. Porque son un poquinho caprichosas. Xa. As nosas poñen todas no mesmo sitio. Helena, porque estás telas adestradas, xa. Sí, pois será por iso. Non, é que son poucas, pero bueno. Claro. Pero ben. Que prefires, entendo que che gustan os ovos, por eso estás galiñas, pero que prefires, o revolto normal ou o estilo que está facendo Begoña, non normal? O baño de María, ou o que está facendo Xulio, que leva moito cogumelo, leva tamén chourizo e demais. Bueno, así. Como? Mira. Como? Sí, eu, bueno, non sei, agora estou vendo, e a ver, comprobarei, pero eu normalmente o revolto, pois sí, o fajo, e o da idea do pan de millo me gusta. Porque o revolto... Vas con Begoña. O revolto con pan de millo e un poquinho de azúcar, eso é delicioso. Pois mira. Que maravilla. Mini punto para Begoña. Que merenda amargo, é para máis sabor da casa que ten. É o sabor da casa. Home, podes copiar a receita, Helena, se queres. Sí, non, estou atenta. Así me gusta. Pois mandámosche un bico moi grande, Helena, xa sabes que podes vir cando queiras dende Salceda de Caselas a ordes con nós, vale? Sí, señor. Veña. Igualmente para vos. Un bico grande. Chao. Hasta luego. Vale. Hasta luego. Mira, que migas. Ahora con este sabor do alliño, do aceite que pasei o alliño, xa teño aquí a miga de pan de millo. Vou deixar que se poña un poquinho crujiente. Vale, así crocante. Que ben. Pois todo o que estamos facendo vai ir con ovos. E a importancia dos ovos na nosa gastronomía é só comparable a do aceite, a farinha ou o azúcre. Se lle botades unha ollada a calquera libro de cociña, as claras, xemas ou ovos enteros son case omnipresentes. Para facer masas, doces ou salgadas, revoltos, tortillas e salsas, por suposto. Sen ovos, as nosas cociñas serían, pois, moito máis tristes, porque, polo visto, nesta esquina do mundo criamos galiñas domésticas dende o 45 a.C. E logo de máis de 2000 anos, a nosa industria do ovo move millóns, 1.100 millóns de dúcias cada ano, para ser exactos. E sei que comemos sobre uns 140 ovos por persoa. Xa me diredes se vos dan as contas, porque a mín parecenme poucos. E, por certo, temos festa do ovo en Nespereira, Pazos de Borbén, o próximo 15 de maio. E xa sabedes, mentre chega o día, probade as nosas receitas de hoxe, que, como sempre, estarán penduradas nas nosas redes sociais, @avoltascoprato. E chegará o día tamén, igual que faremos con Begoña, que penduraremos a Xulio, e aparecerá Xulio así no noso TikTok. Verdad, Xulio? Verdad. Discutindo, molaría un montón ter dous monigotes, un teu e outro de Begoña, discutindo todo o rato. A ver, deixa facer o tonto. Vale. Boa, vai ao bazo. Mira que xema, eh? Estou separando as xemas, que, como ves, é moita cantidad da clara. Esa xema é de ovo de oca, non penses que é dun ovo normal. Eso é. É ovo de oca, pero esta receita podes facer exactamente igual. Con ovo normal. Vamos, baixamos dous lumes, porfa. Estás seguro?
E que queres que quede aquí a mando de ovo de oca, pero podes utilizar... Cal queres que che baixe ese de arriba? Os dous. Vale. E remexo do chourizo, por favor. Bueno, pero isto que é? Pero... Home, gana o sueldo por un día, Cañota. Isto é un escándalo. Isto xa... Mira. Cañota, este traballo, este é o toque da victoria. Mira, estou separando as xemas das claras, porque o que vou facer vai ser emulsionar as claras con un pouquinho de aceite de oliva. Sí. Vou utilizar tres, porque son bastante hermosas. Entón, vou mechar con tres. Hermosas, digo, tío. Entón, vales emulsionar. Ui, que che rompen. Sí, hai que dar... Ui, que che rompen. Sí, porque é máis dura a casca que cada galiña. Sí. Entón, dou un poquinho máis de traballo. Pero non importa nada que rache, non? Aí está, non importa porque vámoslo batir agora. Vale, vale. Mira, agora... Vámoslo a emulsionar con un poquinho de aceite de oliva. Emulsionar quer dizer que vamos batir, vale? Vale. Con un poquinho de aceite de oliva, un poquinho de sal e un poquinho de pementa. Nada máis. Nada máis. Aceite de oliva, sal e pementa. Vamos a botar primeiro de todo o aceite e a pementa, porque non quero que se nos empecen a cociñar as claras co sal. O sal, xa sabes que nos axuda a cociñar. Ah, claro, claro. Esta é super sinxela, é super rica, porque vamos a cociñar moi despaciño para que nos quede como se fora un ovo fritido. Vale, con esa textura de que parece cru, pero non está. Pero vámoslo a cociñar ao baño de María durante 3 minutinhos solo. No vaso. Vai no cociñar ao baño de María durante 3 minutos no vaso. No vaso, eso é. Como faz iso? Pois mira, vamos a botar... Ovos ao vaso, ovos ao vaso. Ovos ao vaso. Ovos ao vaso. Ovos ao vaso, vamos a botar... O sea, botas aí no fondo o que é o ovo... O que é o ovo. A xema emulsionada, é só a xema. Porque non queremos tampouco esa textura... Entón entendo que isto vai ser por capiñas, vai ir o ovo, e por riba vai ir un pouco de cogumelo... O cogumelo co chourizo, despois a cremiña daquilo que temos ali. Uau, que maravilla, eh? Claro, entón mira. Está-me empezando a gustar a túa receita. Está-me empezando a gustar. O xa tardou, eh? Tardou, pero está-me empezando a gustar un pouquinho. Non sei se é de Begoña me vai gustar ou non. Mira, que? Temos aí un pouquinho d'agua no fondo da pota. Vale, poñer. Entón vamos poñer, colocar aquí. Vale. Os dous vasos. Vámoslo tapar e vámoslo deixar, eso, tres minutinhos, intentando que non nos ferva moito a auga. Se ferve, ferva suaviña, vale? Vale, tres minutos, poñémoslo o cronómetro, se queres algo, queres algo? No, vou seguir. Vas seguir, pero queres un galo, un pavo, algo por tres minutos? Ah, sí, contamos tres minutos, sí. Sí, pois veña, vamos a cantar os tres minutos a Xulia, que soe algo dentro de tres minutinhos. E vamos con Begoña, que está facendo tamén o baño de María, o seu revolto. Aí vai. Aí vai. Bueno, teño unhas láminas de allo, do alliño ese frito que fixen. Sí. Vale, agora vou cascar os ovos. Sí. Así. E aí que vou fazer o revolto. Como che gusta cascar un ovo contra o outro, eh? Quanto aprendes, eh? Verdad. Ese vai gañando, leva gañando... Está duro. Ese está duro, eh? A ver agora. É como a miña cabeza, ese... Está moi duro. Ese ovo, eh? Sí, sí, sí. Eu creo que xa chego. Bueno, vamos a dar seis, que a mí os impares non me chistan moito. Por que? Dache un pouco de toque, si... Gústame máis os pares. Sí. Misma. Entón, vamos ir montando, pouquinho a pouco. Vai ir collendo calor. E vais ir callando o ovo. Que pasa? Que non vamos chegar a unha temperatura moi, moi alta. Pero vamos a ver, o sea, falo aquí ao baño de María, pero queda tan, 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 tan diferente como para que digas ti, este é o mellor revolto da historia. Bueno, valo probar. Merece a pena que probes, porque é diferente, é moi diferente. Vale, queda moi cremoso, queda cociñado. Eu creo que a pregunta de concurso pode ir do teu revolto, non? Vale. Creo que vai. A ver, veña, dalle. Deve ser, non? Veña, vamos alá, con que acompaña o revolto Begoña? Con espárragos silvestres, xamón e cogumelo, que non teño cogumelo porque non estaba moi alá. Entón, o sea, non nos vas botar? Non nos vou botar. O sea, non nos fai falta que nos digan cogumelo. Espárrago e xamón. E xamón, nada máis. Espárragos silvestres. Espárragos silvestres e xamón. 664, están vendo nas pantallas, 664-483-419. Espárragos silvestres e xamón. E xamón. É o único que queremos, é 50 euros en xogo, vale? Exacto. Entón, a voltiñas aí... A voltiña se ibes que o pancinho tamén se está collendo dourado. Ajá. E agora xa se vai... Agora vai se callando pouquinho a pouco. Vai se callando. Bueno, na vida vim facer un revolto así, eh? Nunca. Xurcho, eh? Xa verás que ben queda. Na vida. Oh, maravilla. Vamos a salar. No, no, no. Veña. Aí está Carmen de Ponterías chamando que quero os 50 euros, a ver se sabe a resposta. Veña. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, Carmen. Boas tardes. Estás aí? Hola. Hola. Estás aí, non? Boa tarde. Boa tarde. Vale, boa tarde, Carmen, boa tarde. Como estás? Boas tardes. Como estás, Carmen? Ben, estou mirando o programa de Levo Anos, mirando desde que empezastes. Home, anos non levamos ningún ano, pero bueno. Non levades un ano, pero para mim é moito porque todas as tardes, e nunca dou comunicado con vos.
Bueno, pois Carmen, de verdade, moitas grazas por vernos todas as tardes, que a nos encanta. Nos que pasa, sabes que pasa? Gusta tanto este programa que chama todo o mundo. Gústame porque además sou un amante da cociña. Claro, por mira, é que claro, é ti intentando chamar e nós non lle collemos. Nunca. De verdade, Carmen, isto só se pode solucionar dunha forma. Tens que vir un día ao programa. Sí. Cando que irades? No, no, cando que iras ti. Ui, vai ser un pouquinho difícil polas circunstancias da vida, pero todo se pode falar. Bueno, pero cando poidas e queiras, estás convidada a vir, vale? Ok. Veña, vamos cos 50 euros. Con que acompaña o Revolto Begoña? Como era? Ai, como era? Estou nos coitando, como era? Espárragos silvestres. Sí. Con cogumelos. Sí. Con xamón. Moi ben, xa está, xa me valeu. Xa me valeu. É máis, dixéchelo todo. Que non era o que tú non tiña? O cogumelo. O cogumelo. Pero mira, que non estaba... Tiña xamón, pero non tiña o cogumelo. O cogumelo. Sí. Bueno, Carmen, moitísimas grazas por chamar. Un bico grande, ven cando queiras. Cando queiras. Veña, un bico. Veña, un biquiño. Chao. Veña, chao. Mira, aproveito para ir para xunta, Xulio. Este é o crono. Tres minutos era isto, a canción. Moi ben. Ves? Vale, pois mira para aquí. Ai, parece un flan. Pero mira, sí, pero mira como empezou xa a callar e a espesar, ves? Está como semi callado. Eso é. Non está callado. Vámonos sacar con cuidado de non nos queimar. Esto cada un escolle o punto, se queres máis callado, pero tamén se callamos máis vai perder a textura que queremos, vale? A ti porque che gusta así? A mí gustame así porque o que quero é que quede como cando mollas un huevo no pan. Ah. Entendes? Vale, entendes, vale. O explico, vale, non, entende, mira, gustou, vamos a meter aquí dentro, vale. Vamos a meter xa. Estos son os huevos con chourizo, eh? Sí. O sea, o sabor ao final vai ser parecido, non? Eso, vai ter ese toque tamén dos cogumelos e demais, pero parecido aos ovos con chourizo, que é o que nos gusta. Exacto. Tenía ese asusto que non está cru, eh? Está empezar como cando temos o... Sí, como para mollar o pan, cando un ovo fritido rompe, xa está. Eso, xusto. Entendes? Eu que sei, tens pan de cea, de carral, pan de millo, pan de arzúa, que é boísimo. Tens pan de calquera sitio de Galicia, porque temos o mellor pan do mundo, pan de silleda, pois mollas os ovos de Xulio en ese pan. Eso é. É, sí. Os de oca. Os de oca. Mira, este é o triturado que fixen os champiñóns. Ese é o triturado de champis, vale. Champis e cebola. E cebola. Eso. O refrito que fixaches ao inicio do programa, claro. Eso, entón isto hai que comelo despois todo xunto. Ai... Espera, isto tens que meter a culler así, meter a culler, e comelo todo, non? Tanto a crema, como a xema, como... Queda moi bonito, eh? Queda moi bonito, queda super rico. Queda como se fose cociña de autor, non? Queda... No, pero bueno, é un aperitivo... Sí, un aperitivo sinxelo, pero parece moi resultón. É que é moi resultón, xa verás. Despois, a convidada, cando prove, que o diga. Bueno, vamos a dar un aplauso a Xulio Mato, que fixe un prato espectacular. Que maravilla. E vamos con Begoña Vázquez. Pois eu estou intentando comer cualle. Ah, espera, que Begoña iba de lanzada co seu revolto máxico, o mellor revolto do mundo, facendo o baño de María. Falta un pouco de tempo. Pero non che calle, entón, como eu son... Pero vou... Aí está. Non calla. Eu, como son boa persoa, vou marchar co público. Vale. E a ver se me calla. A ver se che calla, eh? Ánimo, sorte. Xulio, se te queres meter con ela, agora aproveita, eh? Un aplauso para Rosa, que está con nós. Non voltas co prato. Ande, Rosa, ande. A ver, Rosinha. Rosa, Rosinha, trouxeches ovos, aqui liaches, hein? Aqui liai, sim, aqui liai, aqui liai. Muitos huevos. Muitos, mire, agora muitos huevos. Se não lhe calha agora a Begoña, que? Eu creio que sim. Eu creio que sim, que deve calhar. De momento anda um pouco no limite. Bueno. Porque vai acabar o programa. Bueno, eu penso que sim. Sim, ti crees? Eu creio que sim. Ti comiste alguma vez ovos de oca, agora que vimos de Xulio? Pois se te digo a verdade, sim. E que tal estão? Porque estuve eu. Tiveches ocas? Tivemos ocas. Sí, están riquísimos. Están bons? Mas son máis grandes, claro. Pois din que ten un xenio. Din que teñen un xenio as ocas. É verdade? Ai, ela é unha que é ben mala. É que fan? Ui, unha vez que se botou a min. Que dís? Sí. Bota-se a morder? Sí, bota-se outra. Que xenio. Bueno, pois... Vale, vale, já comi de ras. Indo por riba, que lle labre de comer. Pois, Rosa, moitas gracias por estar connosco. Vai chegar o momento de probar, vale? Vale. Veña, un aplauso para Rosa, que está con nós. Oxe, non voltes co prato. Vamos. A ver, Xulio, que? Como tens o prato? Pois mira, rematado. Ovos ao vaso. Ovos ao vaso. Rematados. Aí estés. Os polvoreaches e por riba, que? Botelle perexil, podemos botar perexil, ceboliño, o que queiramos, vale? Aí está! Eleva chourizo. Eleva chourizo. Vamos... Vamos con Begoña. Ah, non, espera. Vou marchar con Begoña, claro. É a pregunta. Pero falta unha pregunta de concurso. Querela facer comigo? Home, claro, encantado. Pois mira, tela aí, mira. Pregunta.
Como se chama o prato que cociñou hoxe Xulio? Como se chama? Estou preguntando. Ah, ovos ao vaso. Eu falo así. Non sei. Mona. Ovos ao vaso, señor, é o señor que chame. Ovos ao vaso. Imaginade que teño coleta. Vale, 664-483-419. Imaginade que ten pelo. Imaginade que ten cabeza. Ovos con Begoña. Begoña. Xa estou. Begoña. Callou. Un aplauso para Begoña que callou. Ata veo aplaudir Xulio, Veña. Quería velo. En prata Begoña que podes pratar. Quedar aquí, Xulio. Podes no, quedar aquí. É o teu programa tamén, Iba polo meu. Vale. Ti vai empratando. É o programa Begoña. De todos os galegos. É de todos os galegos e galegas, sí. Encántanos que sexe. Ai, Begoña. Veña, vamos a montalo así. Vamos a poñer por un lado. Ai, vai. Eiche vai. Ves, o revolto xa, claro, a min gustame sin esta textura, depois sí. Cada un... Home, ten textura boa. Botar. Que color máis chulo os espárragos. Vamos a botar. Os espárragos quedan con verde moito máis vivo, verdad? Sí. Sí. Un pouco de areniña, de pan de millo. E vou, que me queimo. Moi ben, con allo. Creo que chegou o momento de levantar a Rosa, para que veña aquí. Rosa de Noia, levántate, camiña, que chegou o momento de probar. Un aplauso para ela. Vamos alá. Vente por aquí. Vente. Vente comigo. Ponte aquí. Bueno. Non podo deixar de pedir outro aplauso máis, en de que lle calla todo. Aí está o aplauso para o prato de Begoña. Ai. Como estás? Moi ben. Arrecende ben? Arrecende moi ben. Temos dous pratos espectaculares, feitos con ovo. Oxe, temos por un lado os ovos ao vaso que fixo Xulio e por outro lado ese revolto ao baño de María que fixo Begoña Vázquez. Así que, Rosa de Noia, chegou o momento. De probar. Cando queiras, podes probar. Uf, mira, espera. Silencio. Está probando. Uf, que tensión. Aí está, probando o de Begoña Vázquez. Ese revolto maravilloso co que Xulio non estaba moi de acordo, pero... Está moi rico, no. Está moi bo. Non é que non este de acordo. Está moi bo. Vamos repartir 50 euriños. Luís de Ourense, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, estou ora salivando un pouquinho. Normal. A min pásame todos os días e mira o que teño que sufrir. Entendes? Sí, bueno, sufrimos todos. Claro, a vida é dura como o cañoto de verdura. Por 50 euros. Vamos alá, como se chama o prato que cociñou hoxe Xulio? Home, con chourizo, ovos ao vaso... Vale. Valeume, Luís. Sí, ovos ao vaso. Valeume, Luís. Ti quen pensas que vai gañar hoxe? Sinceramente, sí. Begoña, bueno, sempre teño aí metidinha, pero hoxe Xulio merece ganar. Bueno, ese é o que di Luís de Ourense. Moitas gracias por chamar, Luís, un bico grande. Gracias. Chao. Taloguiño. Bueno, pois agora sí que chegou o gran momento. Válenos a opinión de Luís, pero realmente quen manda aquí hoxe é Rosa de Noia. Así que, dade más mans, Rosa de Noia... Nervio... Pera. Rosa de Noia. Despois de probar os dous, dúas recetas complicadas, unha muller que tivo ocas na casa. Quen gaña ou a voltas co prato do día de hoxe? Bueno, están os dous exquisitos, pero... Julio. ¡Xulio Mato! Rosa coincidiu con Luis de Ourense. Os ovos ao vaso, ao final, foron moi importante, Mira a ti. Moi ben. Rosa, moitísimas gracias por estar connosco. Vale, pasáchelo ben. A vos, pasáis moi ben. Nos encantados de que viñeran. E a xente xa sabe que mañán cociñamos máis no A Voltas co Prato. Agora queden coa actualidade, queden coa hora galega. Vémonos mañán. Imos merendar. Veña. Chao.